Falando de cartos, precisamente os cartos, ou ao menos a fusión das caixas, son o punto de referencia que mañá abordará na estrada o líder do BNG, Guillerme Vázquez. Nese senso, lembramos a entrevista que mantiñamos aquí precisamente o pasado lunes co responsable local do BNG, a nosa comarca, Xosé Manuel Baños, e na que clarificaba un poquinho cal será a situación e a visita do seu líder aquí á estrada. Por certo, que tamén terá unha xuntanza, visitará in situ a zona da cooperativa Monte Cabalar. Bueno, estes actos englóbanse dentro dunha serie de actos que están levando a nivel nacional para, como ti dixete, explicar o que é o posicionamento do BNG a prol da fusión das caixas galegas, de Caixa Nova e Caixa Galicia, e neste caso quixemos traer a Guillerme Vázquez ao noso concello, que virá este venres, o venres 26 ás 8:30 no Teatro Principal, e agardemos que, contar coa asistencia da maior cantidade de veciños posible, porque é un tema que nos atañe a todos, ademais está no candeleiro, como ti dixeches, de máxima actualidade, por mor do que, por exemplo, o BNG levou ao Parlamento galego o que é a lei de caixas, que foi aprobada contou cos votos a favor do Partido Popular. Logo, posteriormente, o Goberno Central recurriu no Tribunal Constitucional esta lei. Entón, estamos expectantes e, coido que estamos vivindo nun momento moi delicado esta cuestión da lei de caixas, porque, ademais, como dixen, atañe a cuestións moi importantes no día a día da vida económica da nosa nación de Galicia, Sí. Ademais, con outra particularidade que, xa hai unha moción presentada no pleno da estrada para ese apoio, ademais, pero en definitiva aquí o enorme problema é precisamente a soberanía das caixas, é dicir, de quen son as caixas e, sobre todo, onde redunda esos posibles beneficios que teñen as caixas. Posibles non, efectivos, porque son sempre beneficios. Efectivamente, por exemplo, no Congreso de Diputados aprobou o FROB, que é o Fondo de Restauración Ordenada Bancaria. Este fondo presta cartos ás caixas están nunha dificultade, hai un ano prestaronlle cartos aos bancos e agora toca as caixas, pero as caixas vanlle dar un tratamento especial, quer dizer, toda aquela caixa que queira cartos vai ter que funcionar con outros, porque a hora de devolvelos vai ter que devolver un tipo de interés moi grande, estamos falando de 7 ou 8%, co cal non é baladí, efectivamente. Entón, iso está forzando a que as caixas teñen que funcionar. A parte, o Banco de España está presionando para que se fusionen. Que pasa no caso galego? No caso galego, vese que hai certos intereses do Banco de España, do Partido Socialista, en levar as caixas, cada unha ao seu redil. Caixa Nova por un lado, Caixa Galicia por outro. E o BNG, de logo, non está pola labor de que os nosos aforros sexan expoliados ou sexan levados para fora. E vou poñer un exemplo moi claro, e as caixas son o único reducto de intervención pública que hai no sistema financeiro a nivel de Estado e a nivel galego. E como dixen, as caixas non teñen dono, son públicas, están xestionadas por uns xestores que están aí, un día están aí, outro día non están, por exemplo, esos non teñen dono, non hai reparto de beneficios, os beneficios van a cada investimento. Sí, o que chaman obra social. Sí, exactamente, obra social. Por exemplo, aquí no caso da Estrada temos un exemplo moi preto, moi claro. Por exemplo, o tema da Estrada Digital recibiu 1 millón de euros de Caixa Galicia. Sí, de Caixa Galicia. Co cal, a Estrada beneficiouse dese apoio da Caixa Galicia. Que pasaría se Caixa Galicia é absorbida por outra caixa, cal fora? Pois seguramente a Estrada non tería ese 1 millón de euros, non? E que andi iso de outro tipo de cuestións. Pois, Sandra,